Imos coa información deportiva. Os cadetes do Club de Remo Puebla recibiron o arropo do Concello logo de proclamarse campións de España de traiñeiriñas. O Club de Remo Puebla está a firmar un ano de éxitos para o recordo e no que vai de temporada non só suma títulos galegos, senón que tamén se colgaron ouros a nivel nacional. O equipo cadete masculino vén de proclamarse campión de España de traiñeiriñas e onte foi recibido polo Concello Pobrense. Unha homenaxe ben merecida para poñer en valor a importancia deste título e felicitar o club e os seus remeiros polo traballo feito. Este Concello estamos moi orgullosos porque non vai a ser de outra maneira, porque a verdade é que o Club de Remo da Puebla realmente é impresionante, non? Todos os trofeos que estades conseguindo últimamente. Supoño que en todo isto, bueno, pois ten que ver moito a dedicación, o esforzo personal, o entrenamento, pero bueno, eu a veces penso si eso é suficiente para explicar tanto éxito, porque realmente levades unha racha impresionante. E destacou valores como o compañeirismo, o traballo en equipo e a confianza no seu traballo para chegar a proclamarse campións de España. Supoño que tamén debido aos acontecementos pois recentes que se produciron a principios de ano. Bueno, eu creo que eso foi un revulsivo neste Concello, desde logo estamos moi orgullosos desa reacción e dese comportamento que tedes o Club de Remo. Agradecervos ese esforzo, estou seguro que ides a conseguir moitos máis trofeos e desde logo, porque estáis nesa liña, e desde logo nós, pois, no Concello pois estamos deseosos de que sea así e ademais estamos seguros de que vai a suceder. O presidente do Club de Remo Puebla, Emilio Dieste, agradeceu o recibimento e homenaxe feitos polo Concello e a Corporación Municipal dos Cadetes, o segundo que recibe o club logo dos grandes resultados que firmaron os remeiros no Campeonato de España de Bateis. Este ano, dicir que este ano 2025 para, bueno, supoño que para todos os que estamos no Club de Remo está sendo un carrusel de emocións, non? Empezamos o ano cun sentimento de rabia, ira contida, desesperanza e, bueno, ao largo do ano con traballo fomos capaces de convertir estes sentimentos en esperanza, ilusión e penso que nun exemplo de resiliencia, non? Resiliencia acompañado de traballo inconmensurable no día a día por parte de todos. Aquí traballo todo o mundo, deportistas, adestradores, directivos e todo o entorno que nos apoia. O equipo celebrou este novo éxito deportivo, pero xa está pensando nos seguintes retos, como o comezo da temporada de traiñas. Agora no verano, empezamos cas escolas de verano, os máis cativos seguirán adestrando, intentando facer banco móvil para que en setembro temos o Campeonato Galego de Banco Móvil aquí na Pobra. Intentaremos facelo no Arenal para darlle visibilidade e para que o povo vexa que é un traballo moi grande e que é moi bonito, ademais, os campeonatos estes de Banco Móvil. Entonces, nada, quero aproveitar este momento de ledicia para recordar a todos que estamos aquí, directivos, adestradores, administración, a todos o noso entorno, que non podemos baixar os brazos. Xa que débese de seguir traballando para asegurar o futuro do club, algo que se afirmou que non está garantido. Pero non poden desviarnos da folla da ruta que temos. Queda moito traballo, queda moito que facer, entonces non podemos baixar os brazos. Pois non quería dicir máis que isto, vale? Entonces, moitas gracias a todos, a Pobra sigue remando gracias a vos e aupa a Carmela. Antes de rematar o acto, os remeiros campións de España recibiron uns agasallos do Concello.